Boas tardes. Isto que vedes aquí é unha oficina. Unha oficina moi bonita, coas súas cousas, a de espera para xente, e a mesa toda funcionaria que traballa na oficina, que é unha oficina de información de turismo. Pero hai un problema, a xente ven para preguntarlle como sanar un catarro. Pero é unha información de turismo, para que lle pregunten como se pode ir a un campo ou a un pazo, pero é unha locura. E descoñecer a funcionaria, que é unha rapaza moi inteligente, que traballa moito e moi duro na súa oficina, e máis ten outra funcionaria que é a súa axudante. Bueno, chámase a obra de teatro Oficina de Información, o grupo de teatro é a Icilar, e nada, un forte aplauso para que escoiten que xa lles vai tocar empezar. Era unha mañá moi cedo, apenas eran as 8 da mañá, cando unha das funcionarias entra e prepara todo. Mirade con que estilo barre. Bueno, barrendo así vai deixar a oficina. Bueno, se ve que barre a cotío. Faccio il giro do mundo. Esta miña xefa, como é tan boa persoa, deixa todo isto por callado, e claro, como son a única que traballa aquí despois de ela, teño que limpar todo eu. E non é xusto. Bos días, Paula, a miña secretaria favorita. Son a única secretaria que tengo. A ver, vamos a abrir xa a oficina de información, vale? Agardo que non veña moita xente hoxe porque quero sair cedo, que digo que facer algo. Non apure, non estamos en temporada de turistas, eso. Xa, pero como informamos de todo, veño para preguntar ata como saltar un catarro. A ti se parece normal? É que vostede colleu sona de sabelo todo. Se non inventa outro. Ai, anda. Vai para a tua oficina e vas pensando os clientes que chegan, vale? Vale. Aí estivo ordenando papéis, preparando todo para informarlle a xente do que lle puidera acontecer. Bueno, mira ti quen foi falar. Temos o primeiro cliente na mañá. Ben, o seu nome? Sara Fontevallada, pero sabe de toda a vida. Non lle pregunto por o nome de vostede, senón por o do cliente que veu vernos. Vale. Temos un pequeno problemiña. É que cando yo preguntei, dixo unha porcallada. Como? A ver se entendo. Preguntaxe se como se chamaba e dixeche unha porcallada. A ver, entendiches ben? Se cadra era un estrangeiro, deses que falan. Non. Fala ben. Bueno, non gustame. Bueno, vale, pois que pase logo a ver que quer. Disculpa a miña secretaria, vale, que é moi bestia. A ver, dígame como se chama. Chamo Caca. O qué? Caca. Pero onde que vostede que está? No
A ver, perdoe, son un tatexo. Chámame Carlos, está vostede falando cun cabaleiro. E penso que estou nunha casa onde hai unha oficina de información. Bueno, vale, disculpe, que non nos deixe expresarse. Escoitarei atentamente e apuntarei todos os datos que me pida, vale? Que información quere, a ver? Pois quería ir a rúa Catarata pode ser? Fervenza! Va, a ver. Ao sair da oficina de información donde vostede se sitúa, colle cara a esquerda, dereita, esquerda, esquerda, dereita, retorno de dereita, esquerda, retorno de dereita, esquerda e xa chega. Alguna dúbida? Sí, non entendi nada. A ver. Ao sair da oficina de información donde vostede está agora mesmo, colle cara a dereita. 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 Non me lembraba. Dou cara a esquerda. Sea a dereita. Despois dereita. Despois chegamos ao retorno. Logo cara a dereita. Logo cara a esquerda. Outra vez a esquerda. Que rodosa. A do super, a da farmacia ou ao... A da farmacia. Vale. Despois dereita. Despois esquerda. Despois esquerda. Despois dereita e xa chega. Moito hai que andar. Non apure, que teña un bo día, chega, a silla! Señor, cruzemos os clientes na mañá. Pois quere non sei que non sei canto, moitos problemas. Pois sí que me informar ben, sí. Fago o que se pode. A ver, pois como vexo que traballas moito na tua oficina de información, vas sentar aquí comigo e vas a apuntar todos os datos dos clientes, pero primeiro fainos pasar, claro. Io cammino ogni notte, faccio il giro del mondo. Io non tengo mai sonno, non chiudo mai gli occhi e non bevo caffè. A ver, apunta, va. Nomes, por favor. Atolona da Foz enferruxada. Atolona da Foz enferruxada. Atolona da Foz enferruxada. Atolona da Foz enferruxada. Atolano. Da Foz enferruxada. Atolonos da Foz enferruxada. A ver, chámase os 5 igual. No, por favor, necesito ayuda desesperadamente. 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 Non, por favor, necesito axuda, desesperadamente. Pero cantos 5? Eles.
que me mata esta tolemia. Necesito ayuda de un psiquiatra, da policía de vostede, pero por favor que me mate esta tolemia. Necesito ayuda de un psiquiatra, de un policía de vostede para que me mate esta tolemia. Necesito ayuda de un psiquiatra, de un policía, de usted. Pero por favor, que me mate esta tolemia. Pero que nos digo? Pero non me ve, eu. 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 Pero non me ve, eu, xa o dixen. Pero non ve, os 5! É que necesito saber quen dos 5 é o que ten o problema. E quen dos 5 o imita enfermidade. Porque isto é normal, vale? Son eu. Son eu. Son eu. Son eu. Son eu. Son os 5. Queres apuntar o que tens que apuntar e deixarte de parvo? Ti. Esta é o que ten o problema. Esta de aquí, esta. Vale, da igual. Iso é certo. Certo. Certísimo. Certo. A ver, non é un caso que me toque a mí resolver. Deberían ir a un abogado. Teñen un. Teño. Teño. Como volvas decir outra palabra que non sexa adecuada, xuroche que quedas sen traballo! Que fago? A ver, non teñan Que problema. fago? Vale. Non teñan problema. Vayan a ver un amigo meu psiquiatra que seguro que o arranxa todo. Pero penso que unha das solucións sería que un de vostedes se mudase vivir longe. Pero bulan. Pero o meu abogado, que pecha a consulta, creo. A que hora pecha a consulta, hermano? As 5. As 5. Segura? Segurísima. As 5. Ven. Acompañaré na secretaria, ¿vale? ¿A dónde vas? Deixa de seguirme. Ai, se eu soy no mergo da cama. Temos a última clienta da mañá. Está cabreado con vostede. Cabreado comigo. Vaya día que levo. Non sei, é moi raro. Que pasa, Ana? E ti aquí, Vos digas. ¡Déñete vos, burra! Un respeto ás burras! A ver, que estes non son xeitos. Dígolle que nos tranquilizamos, vale? E logo xa vostede, pois, explícanos o seu caso. Bueno, eu chámome Bola de Pelo. Fa o favor de respetar a nosa clienta, Paca, por favor.
de bromeando, claro. Non, así é o meu nome. Algún problema? O problema valo de ti, papá gomas de bodar. Papá. Cal é o seu caso? Bueno, pois eu vin a semana pasada coa miña dona para que me desen deses bebeditos que fan que se che caiga menos o pelo, e cando a miña dona deu-mo para probar, convertime nesta nena que agora vedes. Bola de pelo. Era unha gata siamesa. Tinlle un produto, non sei porque esa queixa, era un produto de excelente calidade. Ainda me lembro do nome. Menena. Menena, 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 menena. Apuntaches menena. Nas veces que melena, melena, con L, melena. E si. Tío, sempre faz igual. Ordeo que me fagan unha gata de contado. Xa! A ver, disculpe, vale? Esto será un poquito complicado porque non recordo ben cal de todos é o que ten que tomar. Totalmente. Sí, sí. Como se siente? E agora? Síntese máis tratadora. Déixese de bebeditos, porque esta gata vexo moi leoa. Igual te fome. Sí, creo, sí. Isto non pode ser. Isto non pode ser. Menena. Menena. Unha gata siamesa que vou a semana pasada en busca duns bebeditos ilegais vendidos nunha zona pública. Isto é absurdo total. Son a conselleira de turismo e viñen para saber se era certo o que me dicían de que aquí había corrupción. E hai corrupción, hai. Pero o que máis vexo aquí son dúas parvas, máis parvas que feitas por encargo, que van ter que ir á oficina do paro mañá pola mañá. No. A ver, tranquilicémonos, vale? Que eu sei o que hai que facer nestes casos. Pois o que sexa, pero que sexa xa. Ah, sí, bueno, pues... ¡Correr!
Nin te alabas, Como sentar. Mira, tes queixas pa todo, Carlos? Teño. A ver. Mira, teño unha idea. Xa que votamos, estou pensando noutra idea. É que a miñas ideas, vaya, sabes, vou facer uns negocios aquí con moitos beneficios. Carlos. Pero, non sei, será cousa miña, pero iso non é un pouquinho ilegal. Será un pouquiño, pero ti tes o 50% dos beneficios. Ah, bueno, así está mellor. Teño caña, ganas de café. E ti? Non, eu non. Ninguna, eu café. Eu prefiero cocido. Café con cocido. Así, está moi rico. Hai un sitio onde o fan moi ben. Creo que sei cal é, pero non está a 15 kilómetros de acá. E non temos coche. Pero non hai problema. Como que si quer? Non, ese que diste non. É o outro máis lá abaixo. Carlos, que está máis lexo. Ai, temos coche. Imos andando. Non me famas. Mira, vou poñer este cartel. Sí. Volvemos en 5 minutos. Io cammino ogni faccio il giro del mondo e non venga mai sonno, non chiudo. Imos tomar un cocido, no? Eu É tiro un un café. café. Bueno, pues un café. Café. Veña, Carlos. Ahora non vai bien, Nulla più 15 kilómetros. Son 15 kilómetros. Non hai outra cosa que facer. Bueno, fazer hai. 3 mesi non darmi più chi sta amore vorriasco. E esa foi a xornada que tiveron, menuda xornada. Que barbaridade, as cousas que lle pasou ao oficinista e aos seus amigos. Todo era unha trama e conseguiron engañalos e botalos de aí. Aquí os temos outra vez. Aquí os temos outra vez. Io cammino ogni notte, faccio il giro del mondo. Io non tengo mai sonno, non chiudo mai gli occhi e non bevo caffè. Una persiana mi spente, un lampione che luce. E in un ubriaco che dice bussando una volta, scusate, da 3 mesi non dormo più. Un aplauso para eles, que para eles, para moitos deles, foi a primeira vez que se enfrentaban a un público e estaban verdadeiramente asustados. Pero bueno, faltaballes a voz, Pues moitas gracias. Veña. Vamos para aí. Sí, ¿no? Dios, amigo. Ahora que salgan otra vez. Pues Otra hai vez que le tengo un decirles. detallito. Hai que decirles. Poñemos esa música para que sepa que teñen que salir outra vez. Uy, sí. Vamos, no salía antes, estaba Venga, ahora aplausos fuertes, aplausos fuertes.
io cammino faccio il giro comune, io non tengo mai sonno, non chiudo mai gli occhi e non bevo caffè. Una persiana che sbatte, un lampione che luce, e un triato che chiude tanto ennesimo non dormo più, chi sta in muro vorrei ascoltare, gente di cinta ma come già fa, figlia di una pastiglia, figlia di una pastiglia. Estamos muy agradecidos todos, ¿verdad? Estamos agradecidos de que hayáis contado con nosotros una vez más para criticar la obra de teatro que tanto trabajo, supongo que durante el año. Sí, un montón. Y todos los mayores elaboraron unas cositas de Navidad, una postal y un detallito para colgar en el árbol. Y os voy a hacer entrega a cada uno de parte de los, ¿vale? Bien. Gracias. Y bueno. Nada, hombre. Gracias a vosotros por venir y animarnos bastante. Cada año lo hace mejor, Goku, Nella notte una gatta. Mayores son vos, pero también se dieron a profe. Sí. Bueno, Tenemos a los veteranos aquí como esta chica. hay veteranos y hay novatos, Veteranos claro. y los novatos también muy bien. Tienen que ir aprendiendo, claro. Tenemos un detallito para ti también. Hombre. Claro, por eso. Claro. Hace años de poemas y de fotos interactuando los mayores y niños. Esas cositas y más recetitas, más cosas, ¿vale? Gracias. Muchísimas gracias, está precioso. ¡Hombre! ¡Que no fallas nunca! Claro, ¿verdad? Claro. Bueno, si queréis beber y tomar unas galletitas, no sé si queréis ir marchar para... Marchando, pero estamos a hacer, estamos. Como queráis, tenéis ahí una Llevamos media hora. Muchas gracias. Sí, en junio volvemos con otro grupo. Vale, en junio estaremos atentos para que vuelvan. ¿Queréis que vuelvan? Sí. En junio ya estamos aquí con otro grupo. Ya estáis en meta. Ya estás obligado. Bueno, si queréis beber un poquito más las galletitas y mucha silla de trabajo que ya no lo necesitan, con mucha mierda. Ahora se va a soltar la semana. Ya supongo. Ya me despertó muy intensamente, no es también. Pero muy buena, cada año viene. ¿No encuentras que es un sombrero? Al que le queda bien. Muchas gracias. ¿Queréis quedar bien? ¿Queréis beber y los necesitas sin problema? Esta es vuestra casa, vuestro... Muchísimas gracias. ¿A vosotros os viene la merienda cuando más pequeños? Vale. Trae la merienda.
despeches para casa. Ainda tanto. Ainda tanto comer.